Ola amigos, son Adrián Castiñeiras. Eu quedo na casa porque agora o importante non somos cada un, todos, e para que todos esteamos ben, o que temos que facer é deixar de vernos durante un tempiño para poder vernos pronto e darnos unha boa aperta. Así que xa sabes, queda na casa. Ola, amigos, amigas, que tal? Son Pedro Brandariz e eu quedo na casa. Quedo na casa porque é o máis responsable. E quedo na casa porque é o millor. É como na casa en ningún sitio. Así que vos tamén fai do mismo. E durante un tempiño, mentras nos manden, quedamos na casa. Boas, son Osvaldo Digón. Eu quedo na casa para evitar a propagación do virus COVID-19 e así frear a curva de contaxios e non saturar os centros sanitarios. Como dicía unha señora maior que escoitei, é por sabiduría práctica. Queda na casa. Son Octavio Villazala e eu quedo na casa. Pol queda na casa. Deberíamos quedar todos na casa por solidariedade. Un bico grande. Son María Tasende e eu quedo na casa. Porque canto antes deixemos de facer vida normal, antes recuperaremos a normalidade. Nesta tempada hai que facer como os gatos, que quedarse na casa, ser territoriales e alexados da xente. Así que xa sabedes, quedarse na casa, facede favor. Ola a todos e a todas, son Chavalada e digo vos unha cousa. Quedar na casa mola. Eu vou a quedar na casa e espero que ti sexas responsable e fagas o mesmo. Por favor, queda na casa. Ola, son Carlangas de Novedades Carmiña. Esta é unha mensaxe para todos e para todas as que estades confinados na casa, como a mí dende hai días. Bueno, só quería comentarvos que en épocas de crise e de incertidume como a que vivimos tamén se abren oportunidades, unha oportunidade para darnos conta de que colectivamente somos máis fortes que individualmente, é unha oportunidade para deixar respirar o planeta e tamén é unha oportunidade para cuidarnos a nos mesmos, aos que nos rodean. Ola a todos, eu quedo na casa porque non me queda outra. Saúde. Ola, son Sonia Méndez e eu quedo na casiña. Xa fixen un monte de cousas. Pódense facer moitas cousas en sair da casiña. Eu xa, non sei, limpei cortinas, cristais, a cociña, lin un montón de cousas que tiña aí atrasadas. Quédame moitas series tamén por ver, filmes, etc. Tedes, mirade, podedes facer maratón de Serra Moura. Podedes ver Antes de perder, que a tedes en YouTube. Podedes entrar na web do Novo Cinema Galego, que tedes un montón de pelis aí que puxemos en aberto. Tedes un montón de cousas que podedes facer, cousas que seguro que nunca tiñades tempo. Pois aproveitemos, pero o que non podedes facer, por favor, é sair da casiña. Sede responsables. Eu quedo na casa. Ola, son Nerea Barros e eu quedo na casa. E ti, Tinta, tamén quedas na casa. Debemos ser unha sociedade responsable agora mesmo e non colapsar os centros sanitarios. Para iso debemos tomar esta decisión de quedarnos na casa todos, canto antes. Debemos ter en conta que hai moitos héroes nos servizos sanitarios salvándonos e poñendo en risco a súa vida, así que fagamos este traballo o mellor posible e non sexamos responsables. Moi boas, xa todos me conocedes, son Isi e quero mandar un mensaxe, estou facendo un selfies con mensaxe. Pa que? Pa que toda a xente teñamos sentidiño, que fajamos o que din as autoridades e os médicos e a xente que sabe. Ola, chámome Gogue, son artista gráfico e quedome na casa por respeto e por responsabilidade. Creo que debíamos de facer todos o mesmo dentro das nosas posibilidades. Moitas gracias. Ola a todas e a todos, como estades? Son Isabel Risco e decidín ficar na casa. Dixen, eu que fago? Quedo na casa. É o que toca, é o que cadra. Agardo que esteades ben e nada, na casa hai moito sempre por facer. Ola a todos e a todas, eu son Xoana, mandovos esta mensaxe dende a miña casa, cumprindo con esta corentena de responsabilidade común. Quería aproveitar este espazo para mandarvos unha mensaxe que reflexionemos xuntos e xuntas sobre un tema en concreto, que é o da cultura, porque en momentos como este podemos apreciar o valor que ten e o necesaria que é para todos e todas nós. Entón, só espero que pasado este transo, pois que reciba os apoios que merece e que precisa para poder desenvolverse. Así que nada, moito ánimo nestes 15 días porque eu quedo na casa. Ola, son Monte Castiñeiras.
Estou na casa, eu este fin de semana non saín da casa e non vou sair, vou manter a corentena, porque hai que romper a cadea de espallamento do virus. Non podemos contribuir a espallalo por aí. Era Duarmil. Bueno, igual foi algo a menos. Son Adrián Díaz e eu quedo na casa, porque hai que ser responsables. Ademais, mirade, teñen a Televisión de Galicia para estar ben informado. Táperse caldo na neveira para tirar moitísimos días. Teño aquí al día para baixar a dar un paseiño de vez en cando. Ademais, estou convencido de que se todos somos responsables, imos acabar con isto moi prontiño, xa veredes. E xa que estás na casa, pois un poquinho de deporte, que tamén se pode. Un biquiño enorme para todos e para todas. Ola, son Manuel Millán. Moitos de vos xa me coñecedes. Tamén algúns de vos sabedes que a miña vida laboral e familiar transcurre a medio camino entre a miña casa de Vilagarcía de Arousa e a miña outra casa en Madrid. A esta emerxencia nacional pilloume aquí en Madrid, pero decidín quedar aquí en Madrid. Decidín quedar por responsabilidade, por solidariedade e, sobre todo, por sentido común. Eu quedo na casa. Moi boas. Son Daniel Currás. E eu e máis estes tres imos quedar na casa porque queremos matar o bicho canto antes. Ei, date quieto. Veña, ánimo. Ola, pois o primeiro que quero facer é darlle as grazas a toda a xente que ten que seguir traballando. Tanto o persoal sanitario como a xente que curra no supermercado, as caixeiras, todo o persoal. E depois dicir que os que non temos que traballar, pois que é o momento de ser solidarios, conscientes e responsables e quedar na casa. Así que eu tamén quedo na casa. Esperemos que isto pois pase canto antes e que nos podemos ver moi pronto. Así que nada, un saúdo para todos. Hola familia, son Andrés Suárez e penso que temos música, que temos cine, que temos series, que temos todo ao alcance da nosa man, que temos internet, que é algo que os nosos avós non tiñan fai moitos anos cando quedaban máis tempo na casa. Por favor, temos que estar todos nos nosos fogares para frenar a curva, para que isto termine cedo, para volver ás rúas a normalidade. Temos que estar nos nosos fogares. Moitísimas grazas. Unha aperta enorme ata dentro de moi pouco. Unha aperta. Forza.